Ola, boas noites. Eu non sei vos, pero eu quero seguir co jazz, para mí. Manual de auxilio. Dúas formas hai de afrontala. Por riba ou por baixo. As dúas saídas exactamente válidas e inútiles cando ela se presenta tan espléndida como violenta. Poderán ficar inmóveis, co corazón apretado como os nenos posuídos polo terror durante a noite pechada, transparente e lúcida como un espello. Ou abandonarse a euforia para berrar máis caela, sair á rúa e camiñar toda a noite tentando afrouxar o corazón. El manterase igual de pechado que se xacera na cama, salgados en suor e aferrados a algún amuleto buscando consolo. Tanto ten a opción elexida. O resultado é o mesmo, saindo á rúa e rindo con exaxero ou fundidos no silencio do leito. Mais só pechados na casa, envoltos nas sabas que ela tornará de cristal, volverán á terra primixenia. A morte non. A morte non. Ao longo dos anos, algúns se xergaron as causas. Predicírona con días de antelación. Mañá, por exemplo, virá. Ben o mal. Ben o mal. Agoirá o bisabó e ninguén entendía ren. Claro que ben, avó vello. Ti advertítelo, sentado á mesa da tociña. O chan de pedra era frío como a cama nas noites que venta. Mañá virá. E onte ou hoxe, a caída da tarde, pensan resignados como afrontar a noite de mañá. Soba chamo a cinza. Ben o mal, ben o mal. Dicía o músico chegada a mesma hora que hoxe a tormenta, mentre seguía marcando o ritmo da partitura, cos dedos xeados, cinco petiños riba da mesa. Non, amor. Esta tarde ten a sensualidade que ceñe de todo. A idade na que o corpo é máis fermoso, a hora de luz máis dourada, os anos da plenitude. Que homes serán os nenos que hoxe xogan na praia, sentados na orela, a única ansia encher e baleirar caldeiros de area. Que ansias terán mañá? Aquel dos olliños ledos e boca de ameba será ruín e violento. Cada un coa súa gracia, correndo cara o mar, deixa un rastro de infancia, as plumas distraídas dun anxo. Non. Dardos envenenados de desamparo. O corpo que nesta hora teñen, o brillo dos seus dentes, onde ficarán cando pasados os anos sexan miserables? O lombo os venza e camiñen fastiados pola costa arriba, ou a fealdade se apodere do seu rostro? O fulgor esmorecendo en cada grau de area e presaxio do préstamo, co máis cruel dos intereses. A condena unha única e compartida inocencia, para todos a mesma, que se extinde, divide, lisca dun neno e adéntrase nos olliños recén abertos doutra criatura. A fera sexa e a renuncia é a presa. Contemplo a tarde sen zugala enteira e quixera habitala serenamente. Pero escoito melodías antigas e sei
que o fluir pacífico demorado non foi escrito para mí. Eu non teño a dozura, pero sí o medo. Toneladas de temor polos outros, perme nos poros dun longínquo camiño. Loito por recoñecervos, e unha falla treme dos pés ao peito. Meus avós, pais, irmáns pequenos, pido a indulxencia do roqueiro. Xa non quero escribir senón sobre os outros. Esforceime en artellar partituras para a celebración, en gardar o enxoval de ilusións por se algún día chegara, en xuntar como un noivo dirixente as táboas do fogar. Mas cumprido destino releo aterrados signos que o anunciaron, agoiros que non compría desatender. Sorteei sorrisas fotografadas un ano ou dous antes da morte e penso, se eles soubesen que estaba tan preto, se alguén lles berrara atentos, non se deixen fotografar. Mas non houbo advertencia, mudaron incautos a expresión da boca. Deixáronse capturar pola risa a mofarse deles. E agora temos álbums, biografías, días inhalados. En verdade, odiosos epitafios, tarde ou cedo necesarios. As palabras que lle darán forma ao pésame fíxanse na pel como un sulco de ácido. Onde? O retorno. Repetidas en cada aniversario, en cada cabodano, as palabras necesarias son as máis crueles. Na sensualidade da tarde lembro corvos, pousos de presaxios, aparecidos no mesmo intre que outros gozaban como se eu habitase un barco fantasma. Haberá algún animal sen tormento. En todo se recoñece o medo, o cansancio, a sede. Tamén na podredume das árbores algo que tremelece, se as mans frías dos avós. Panos recén lavados. Toman as nosas e unha tersura extraña, xeada, se adentra no tempo. Xira desconcertado ante a repetida inesperada da salmoira. Cando a mañá entrou unha tarde, reclamo evasión, máis inerte non. Todo se dirixe de volta ao remuño furioso, onde habita silento ladrón correntoso cabo da praia musicada por nenos e doces familias. Ás veces, desde o camarote enfermo, ferido, cabilei en botarme ao mar, a chegarme ao real tan próximo. Facía rutas, plans de fuxida da nau invisible, onde os días esvaía como un músico preso a xordo nunha torrentísima. A distancia prudente do roqueiro estremecido pero digno, en tensión permanente ás cordas da guitarra eléctrica. En cada concerto a sinais do insomnio, o alcohol, a vibración, transitei augas en rumbo, seguí un faro extraño aquí amado, en un mapa de olleiras tracei, con pan sen man o meu testamento. Non, amor, pais, avós, irmáns pequenos.
Non lamento nada, non lamento nada. Confórmome con sentir a sensualidade dos tenis alleos nunha sorte de calma chicha, de calma falsa, coa salmuira na cara desde a proa do meu barco fantasma. Gracias.